vamos a amosar a nosa repulsa a violencia e o apoio ás familias. Simplemente, moito máis non hai que decir que, bueno, pois, desde as institucións intentar tomar medidas para que estas cousas non volvan a suceder. Vamos guardar un minuto de silencio e gracias a todos pola vosa asistencia. Por favor, un minuto de silencio, vale?